Apenas uns días despois de celebrarmos eleições na Galiza, eras por 21 de abril, o compañeiro Cristian Soles preguntaba aos seus parceiros nas redes sociais por que non gaña o BNG. Interesante pergunta que se podería formular de outra maneira: por que gaña a direita? Nen há unha única resposta para esas preguntas, nen esas respostas son simples. É a Galiza un país de direita? A xulgar pelos resultados das eleições ao Parlamento, poderíamos dicer que sí. Cando o Partido Popular gañara a totalidade das comarcas das 4 provincias, poucas dúbidas se poden ter a respeito diso. Non falta no nacionalismo galego quen afirma que boa parte do eleitorado do Partido Popular estaría disposto a votar nun partido nacionalista galego de direita. E tal vez aí teñamos a resposta de por que o BNG non gaña, se gañar o problema está en que é un partido de esquerda que pretende representar e defender sectores que nunca van ser de esquerda. O BNG, contudo, non é a día de hoxe unha forza minoritaria no espectro político galego. Nestas últimas eleições obteve 25 dos 75 deputados en xogo. Rompeu o seu teito histórico en procesos autonómicos. Goberna 36 concellos, entre eles dúas grandes cidades, Pontevedra e Compostela, e dúas vilas como Ribeira e Carballo. Ten tamén un deputado nas Cortes Españolas, e ten unha presenza importantísima en movimentos sociais como o sindicalismo, o feminismo, o internacionalismo ou o ambientalismo. Os seus cadros políticos foran xaves en grandes movilizacións populares, como o movimento Nunca Máis a comezos deste século, as movilizacións contra a megaminería na década pasada, ou a día de hoxe os protestos contra os parques eólicos e en defensa da sanidade pública. É o principal partido da esquerda na Galiza nunha sociedade inclinada á dereita. Actualmente nuns niveis de apoio electoral similares aos de Euskal Herria Bildu nas 3 provincias da Comunidade Autónoma Vasca. Tal vez falla como intervir na sociedade cando non se ten o poder institucional. Lá onde o BNG goberna, consegue operar cambios na sociedade. Estas son as preguntas que me fazo a min propio para explicar a falta de avanzo e, ás veces, os pasos atrás.